as empresas son galegas, a maioría das fábricas están en Galiza. As traballadoras vivimos e traballamos aquí, non en Madrid. Pero eles queren a porta pechada en Madrid facer este tipo de acordos regresivos, como no pacto social e no diálogo social, unha estafa. Veñen de asinar en Madrid un acordo de despacho que non recolle as reivindicacións que demandan todos os traballadores da conserva, que non mellora as nosas condicións de traballo e consolida a precariedade durante 6 longos anos, dende 2025 ata 2030. A maiores, a traición de comisións e UGT pon un pau na roda a todos os esforzos realizados nos últimos anos para completar unha clasificación profesional clara e xusta. Igual traballo, igual salario. Unidade e dignidade para o sector da conserva. Non podemos permitir que siga habendo discrecionalidades e arbitrariedades nos distintos centros de traballo. Que nos queren ver traballando nas fábricas ata os 67 anos, sen coeficientes reductores, sen xubilacións anticipadas. Dende Madrid, todos son recortes e máis recortes para a clase traballadora. Os dereitos consíguense loitando, non nos despachos de Madrid. Non podemos seguir consentindo que o noso país, Galiza, sexa o primeiro produtor europeo de conservas de peixe e sigamos estando á cola en dereitos laborais e salariais. Non podemos aceptar, como sociedade, que os traballos na conserva estean segregados en función do sexo, e menos aínda, que o traballo que están realizando as mulleres siga infravalorado. Unha vendida grave a persoas traballadoras do sector da conserva. Pero xa avisamos que pelexaremos empresa a empresa as melloras que nos merecemos por un convenio máis xusto na conserva. Viva a loita da clase traballadora galega! Viva a Piga!